Faltan poucas xornadas para o Día de Todos os Santos, unha das datas máis sinaladas do ano para lembrar os que xa non están. Nos cemiterios da comarca xa se nota máis movemento, familiares que limpan, colocan flores e deixan todo preparado para o 1 de novembro. O son das regadeiras, o cheiro a flores frescas e o balbordo tranquilo dos que se achegan ao cemiterio son sinais de que o Día de Todos os Santos está á volta da esquina e para moitos este día garda algo especial. Pues porque una vez que ya te mueren tus padres, personas allegadas, las personas que conoces, te vas encontrando que ya daquellas que te pueden tener mi edad, ¿sabes? Y entonces siempre las recuerdas, es una memoria bonita de recuerdos y de cosas así. Y entonces, como a todos nos pasa más o menos. Moitas persoas aproveitan esta semana para poñer a punto as lápidas dos seus seres queridos e deixar todo listo para a visita do día grande. Nós sempre lle poñemos baratos, todos os 15 días ou así poñémolle Una maceta grande de margaritas. Y mucha oración. Hai quen ven cada día como parte da súa rutina e tamén quen só se achega nestas datas nun xesto de lembranza e respeto. Nosa verdade é diferente que ela, nós non vimos todos os días, nin todas as semanas. Vimos no tempo que cando nos acorda, nos apetece ver, vimos. Así mesmo, hai quen non só acude ao cemiterio a deixar flores, senón tamén a orar polos que xa non están. Bueno, no me dedico mucho a limpiar, pero ni flores ni otra cosa, pero oración. Una, porque el Cristo, ¿sabes? Le pides cosas que a lo mejor no le dices a nadie ni le hablas. O Día de Todos os Santos é tamén un momento para reencontrarse coa familia, compartir recordos e manter viva a memoria dos que nos deixaron. Unha costume que segue moi presente en Galicia e que cada ano reúne xeracións enteiras arredor das flores e do recordo.